Chano Piñeiro foi un home moi avanzado, dos pioneiros, dos que crean, dos que construen aquilo que merece a pena ser construído, Mariluz. E por eso as galegas e os galegos nos temos que sentir tan orgullosas e tan orgullosos de figuras como a de Chano Piñeiro. Chano levaba sempre no seu corazón a esta vila, o Concello de Forcarei. Queremos trasladar que, obviamente, tamén os forcaricenses imos levar, e se cabe aínda máis, a través de esta escultura, cada día no corazón a Chano Piñeiro. Esta escultura lémbranos, 26 anos despois do seu pasamento, que o seu legado continúa moi vivo no traballo de todas e todos os que facemos audiovisual galego. Chano decía sempre, facer cine en Galicia é posible. Facer cine en galego é necesario. Recordaba cando me decía Chano pois cousas que facía cos seus compañeiros, e unha delas decíame que xogaba aquí nesta mesma plaza, que xogaba ao balón, porque o fútbol ve despois. Xogaba ao balón e á pelota, e todos querían o balón. E como ven a conta, ninguén quería estar no banquiño. E hoxe, quen lle diría a Chano que iba a ter un banquiño dedicado a ele?